ti és mariscadora a flote, Son vas mariscadora a contemplar. flote, sí. Escoitaches algunha vez algo de o marisqueo non é para as o marisqueo a flote non é para as mulleres? Aquí, ou polo menos na miña ría, si que dis, pois miña nai é mariscadora, pois moi ben. Ou miña tía é mariscadora, vale. Pero claro, xente de fora, é como algo novo cunha muller este nun barco, non? E si teño dito un montón de cousas, como si teño un irmán que me pode facer o traballo. Que machismo, non? Sí, é moi triste, pero tamén ten a súa parte boa, porque con eses comentarios podo me dar a valer, me refiero, eu podo ir ao marisco, porque podo estar nun barco, porque unha, teño os títulos necesarios para facelo, teño a formación necesaria, e aparte que eu teño dúas más, tío, como a ti, me refiero, podo facer. Non te quedas atrás apañando, non? No, claro, é que é unha cousa que me parece de verdad terrorífica, terrorífica.